Ben, pois contamos xa para rematar as xornadas de hoxe coa presenza de Chus Pato. Chus Pato é autora de 12 poemarios publicados entre o 91 e o 2023, polos que recibiu varios premios, como o Nacional da Crítica Española en 2 ocasións ou Losada Dieguez. Destacamos a Pentaloxía de Cruda, antes método que inclúe Emetalá, Charenton, Ordas de Escritura, Secesión e Carne de Leviatán. Ademais da súa importante proxección no ámbito anglosaxón, Gran Bretaña, Irlanda, Canadá e Estados Unidos, os seus libros foron publicados en países como Arxentina, Portugal, Holanda ou Bulgaria. Do mesmo xeito, seleccións dos seus poemas foron traducidos ao catalán, ao éuscaro, ao castelán, ao polaco, ao árabe clásico, ao francés, ao romanés, ao ruso, ao alemán e esloveno. A súa obra foi recollida en decenas de antoloxías nacionais e internacionais. Participou en múltiples festivais, tanto no continente americano como en Europa, África e Asia. No 2015, a súa voz foi incorporada ás gravacións do Woodberry Poetry Room de Harvard. O 23 de setembro do 2017 ingresou como membro de número na Real Academia Galega e a ela gustalle dicir que vive preto de Catasós, onde se conservan os castiñeiros máis altos de Europa. Aínda que Chus xa estivo con nós nestas xornadas no ano 97 para falar da súa obra, pois quixemos aproveitar a ocasión de que publicara agora recentemente Sonora para volvela a convidar, e non atopamos mellor maneira para pechar estas xornadas que contar coa presenza de Chus Pato, que, como ben sabedes, é unha das autoras máis recoñecidas e prestixiosas da nosa literatura, non? Entón, iso decidí que é unha honra que este aquí con nós e damos as gracias por aceptar este convite. E agora xa vos deixo con ela. Vamos, Chus. Bueno, pois moi boa tarde. Claro, pois como sempre, dar as grazas a SPG e a CIGA, dúas organizacións que coñezo ben e que levan acompañándome toda a vida como un ruse aí, sempre. E, sobre todo, darlle as gracias a Ana Rodiño, que foi o contacto que tiven para estar aquí, e darvos as gracias a vos pola presenza, polo voso tempo e por decidir estar ben. Pois, como dixo xa Ana, eu o que vou falar hoxe é un pouco do meu último libro, de Sonora, non? Antes de comenzar un pouco co libro e de facer a lectura dos poemas, pois decirvos un pouco que este efectivamente é o poemario número 12 que publico, e cando chegas así a unha cifra tan redonda, a unha dúcia, pois paras un pouco a pensar, non? Botas un pouco a mirada cara atrás, non? Preguntas algo así como que estuven facendo eu para escribir 12 libros, cando os escribín e de que van eses 12 libros que escribín, non? De alguna forma, pois así o que cheguei a pensar de todo isto, pois é que nesta mirada cara atrás cheguei a pensar que realmente estuven escribindo durante toda esa enormidade de tempo sobre 4 palabras, non? Que de alguna maneira todo o que escribín é como unha meditación moi demorada e pausada de 4 palabras, non? 4 palabras que son: a primeira é o parto, a segunda é a xustiza, a terceira o amor e a última delas a morte. Entón, pois, quisera falarvos un pouquiño do que significan estas palabras, que evidentemente centran esferas e se abren a outras moitas palabras, non? Con respecto ao parto, que é algo que me leva acompañando anos e anos e anos, decidín, pois, escoller a palabra parto e non outra palabra, non? Porque me parece a máis acaída para falar de algo que podería ser o corpo materno, e dentro do que é o corpo materno, que significa a nai, non? O que significa ter nai, ser unha especie
que vive durante 9 meses dentro dun corpo que é o corpo dunha muller, non? Por lo menos de momento. As cousas son así para a nosa especie, non? Bueno, para todos os mamíferos en xeral, non? Entonces, pois, bueno, o parto abre a toda esa constelación que é o materno, incluída a lingua materna, dentro do que é o materno. Despois xa falarei un poquinho máis desto. Con respecto á xustiza, pois establecer, creo que cheguei a un punto onde establecín unha diferenza moi grande entre o que é a lei e o que é a xustiza. A lei sería aquelo que nos goberna, aquelo que, de alguna maneira, vivindo en calquera época humana, pois temos que cumplir de alguna forma coa lei, non? Mentras que a xustiza sería algo completamente diferente desde a perspectiva poética que eu admiro. Por exemplo, si, para que isto, para poñer un exemplo, para que se poida entender o que quero decir e non estar moito tempo falando da cuestión, pois se o levamos, por exemplo, ao que é a linguaxe, pois unha cousa é a lei gramatical e outra cousa sería unha palabra que lle faga xustiza á palabra, é dicir, unha palabra que lle faga xustiza ao feito de que somos unha especie que podemos falar e que podemos escribir. A lei gramatical, todos sabemos e todas sabemos o que é, e a palabra que lle faga xustiza a palabra, se cadra, poderíamos elixir o poema como unha desas posibilidades, non? De tal maneira que o poema sería, entre outras posibilidades, sería unha palabra que lle fai xustiza a palabra. A xustiza, eu teño chegado a pensar que non é moito deste mundo, non? Pero o que sí penso é que en calquera ámbito da vida hai momentos no que a xustiza se fai presente, non? É dicir, resultame difícil concebir a vida de alguén que non recibe en algún momento unha luz da xustiza. Sería eso un pouquiño, non? A palabra amor, non vou a determe nela porque creo que é clara, e por outro lado, a morte sería a cuarta palabra, e entendida a morte como que é, non? Evidentemente como fin da vida, e tamén como un camiño de aprendizaxe sobre a propia vida. Desde o meu punto de vista é imposible comprender a vida se non se sabe que a vida é finita, se non se sabe que hai un final que se chama morte e que non vamos a vivir, porque a morte non a vivimos, evidentemente, non podemos vivir a morte é algo que está excluído da vivencia, pero sí pode ser un camiño de aprendizaxe e de comprensión da vida para facer que a nosa mente poda expandirse, non? E ben, pois dito todo isto, voume centrar xa en Sonora, non? Sonora é un libro que eu comecei a escribir despois da morte da miña nai, non? Entón, pois, bueno, cando faleceu a miña nai, eu era xa unha señora moi maior, e podedes decir, bueno, pois mira, ti, que cousa, non? Ter máis de 60 anos e escribir un poemario sobre a morte da nai, non? Pois o que me aconteceu a min con eso foi que sentín unha orfandade como non a sentira na miña vida, non? Eu pensaba que xa sabía moito da morte, porque evidentemente non era a primeira vez que me enfrentaba co falecemento, con ter unha perda, non? Ou varias perdas, pero o feito de falecer a miña nai foi diferente a todas as demais mortes e provocou en min unha sensación de orfandade e de vulnerabilidade como nunca sentira na miña vida, non? E ben, comecei a escribir este libro, estuve atenta á escritura deste libro durante 4 anos, e cando chegou un determinado momento no que eu creín que tiña xa suficiente material, e chegou o momento de ordenar aquelo que eu escribira nun libro e de comenzar a traballalo, pois vin como adecuado, como que iba ben estruturar o material que tiña en ondas, non? Esas ondas, evidentemente, sempre son 9, porque somos de onde somos, entonces son as ondas da avanzada, que, como ben sabedes, son as ondas
que cando as mulleres non querían ter fillos e esas cousas, saltaban as 9 ondas da lanzada, que, como ben sabedes, é bañarse no Atlántico, no mar aberto, non? E recibir toda a forza do Atlántico, non? E a fertilidade. Entonces, son esas 9 ondas, sin dúbida alguna, pero tamén as concebín como unha lagoa glaciar. Sabedes que son un ollo perfecto, non? Ali onde se forma o glaciar, hai unha lagoa e é un ollo perfecto. Entonces, de alguna maneira, pensei eu que algo caíu ali. Cando escribín o libro non sabía o que caera ali. Hoxe sei algo máis do que caeu ali, pero é a posteriori. E eso que caeu no ollo do glaciar provocou as 9 ondas, que son as 9 ondas de Sonora, non? No libro, como acontece en moitos libros que escribín e que publiquei, hai unha nota da autora, unha nota na que, ao final, se di: o tempo gasta, destrúe e alza os poemas. Algúns tardan en morrer. E se pecha a nota cunha máxima azteca que di: o círculo non pecha, concentra. Entonces, a historia de círculos, de esferas que se poden imaginar a partir do círculo, e moitas veces temos a sensación esa de que o círculo exclúe, non? Pero, tamén se pode concebir o círculo como aquelo que concentra, non? Que establece un límite para concentrar e desde o círculo comprender a esfera, non? Alzar a esfera. Entonces son estas 9 ondas. E, xa vou a entrar no libro en sí e vou a ir xa co primeiro poema que quería lervos, non? É un poema que responde, faise preguntas a si mesmo o poema, faise preguntas e responde ao mesmo tempo, non? O poema. E as preguntas que se fai, en realidade, van a cuestión de que acontece no noso corpo cando nos temos que enfrentar a unha perda que é a perda das perdas, non? Que é a perda materna, que é a perda do corpo materno, non? Antes de empezar a preguntar e a contestar, gustaríame establecer que entendo eu por corpo ou que entende a persona que escribiu este libro, o poema, por corpo, non? E por corpo se entende aquí non só o visible, é dicir, eu vos estou mirando e estou diante de un montón de corpos, non? Que son os vosos, vos me mirades a min, eu teño un corpo, non? Sabemos o que é un corpo, o que vemos, pero tamén o corpo é aquilo que non vemos, non? Se pensades, o que non vemos, o invisible do corpo humano, é aquilo que vai por dentro do corpo. Non temos acceso visual, nin contacto visual cos pulmóns, co fígado, cos órganos internos, e tampouco podemos ver a árbore venosa que é a nosa circulación sanguínea. Eu, cando penso que por dentro teño unha árbore sanguínea de color vermello, francamente son desas imaxes que eu paro, non? Paro porque realmente si emprendo un pensamento sobre a circulación sanguínea e como é por dentro o corpo, estou evidentemente en contacto con máis invisible ao que eu podo acceder. Vos sabedes que moitas veces dos poemas e da arte, da pintura, se dice que o poema escribe aquelo que non pode escribirse, escribe aquelo que é indecible, que a pintura pinta aquelo que non pode verse, aquelo que non é pintable, ese límite da arte, non? De querer ir a donde non se pode ir. E sempre parece que o que non podemos ver, o que non podemos decir, é algo moi metafísico, non? É algo, digamos, moi espiritual. E eu quisera centralo en que é algo completamente corpóreo. Levo falando un bo anaco e as palabras que salen do meu corpo, porque salen pola miña boca, non poden verse, son invisibles. O invisible
non é esas cousas que decimos que é o invisible, pois serán os fantasmas, non? Esas cousas así. Non, o invisible, aparte de ser os fantasmas e esas cousas dese tipo, pois é, por exemplo, os órganos internos, son as palabras que só podemos velas cando as fixamos na escritura. E aí está a clave de que a escritura é unha imaxe, por eso podemos velas, porque toda escritura é unha imaxe. Entonces, eu entendería aí por corpo, e isto me interesa moito para ir centrando o que entendo por corpo materno, pois que o corpo é aquelo que podemos ver, pero tamén todo aquilo que normalmente chamamos espiritual ou tecnológico. O corpo tamén é a fala, o corpo é a escritura, o corpo son todas as técnicas, porque a fala e a escritura é unha tecnoloxía, non sei se reparachedes algunha vez neso, non? Sempre pensamos que a tecnoloxía son estes aparatos ou os Sputniks ou cosas así, pero non hai maior tecnología que a linguaxe ou a escritura, non? Ou o lume, a cultura toda, non? Entonces, todo eso é o corpo. E todo eso, ademais, accedemos a elo a través do corpo materno e do contacto co corpo materno, non? Bueno, eso un pouco por aí. E agora vou a ler o poema, que xa vai chegando o momento de que lea algún poema. Vou ler entón un poema que de alguna maneira pois fala destas cousas, ou a mí me parece que ese poema fala un pouco desas cousas. E di así o poema. Vos me escoitades ben, non? Se o que preguntas é ves fantasmas, a resposta é non. A resposta é fago uso dunha das fórmulas éticas da fala, daquela que se corresponde coa figura poética da vida. Podo situalas, as aparicións, na árbore e nas ribeiras. Iso implica que as miñas arterias deben contar con elas, todos os meus órganos deben contar con elas, darlles un lugar. Se preguntas, ves fantasmas? A resposta é non. A resposta é o idioma constrúe en min unha horta para os defuntos. Elas son a memoria, un corazón, a linguaxe. Todos os meus órganos lle ceden lugar. O ceo, con todas as súas luminarias eómetras, non é diferente á árbore da que che se aparece. Estende a mao, agarra o norte, a noite é outra coa terra. Ben, pois, así, este poema. O poema que leo a continuación é moi curtiño, é un poema que pode valer como unha poética do libro, non? Eu penso que a poesía é unha escritura na que hai que entregar a vida. Se non se entrega a vida, o poema non funciona, ou polo menos intentalo. É dicir, hai que poñer en xogo a vida, non? Se non se pon en xogo a vida, non merece a pena ni siquiera intentar escribir poesía, porque ou pos en xogo a vida ou non tes nada. As palabras do poema son tremendas, tratar con elas hai que entregarlles a vida, senón non veñen, non? Non se escoitan, non chegan, non veñen. E este poema, este poemiña, pois pode funcionar como unha especie de poética da escritura do libro. E di así: así como a bolboreta na súa brancura sobrevoa a terra negra, a leira arada onte, e debido á extensión nese voo compromete a vida, e na linde da verdura se perde para os ollos. Así. Está na páxina 37. Pero bueno, xa rematei. Ben.
Unha das cousas que me pasou, non? Cando na escritura deste libro xa me perdín, sí, xa sei onde está. Este é un libro fundamentalmente que ten por centro a desaparición dese corpo materno, non, do que vos falaba, pero tamén e que, bueno, moi antigua, non? Ese padecemento. O certo é que escribín o poema que vos vou ler. Meu pai foi un neno orfo. Orfo porque o atravesaron varias orfandades. Orfo, en primeiro lugar, porque foi un neno que naceu póstumo, xa que o seu pai, o meu avó paterno, migrou, cando el aínda non nacera, a Cuba e morreu de febre prácticamente ao baixar do barco, non? Ao chegar a Habana, faleceu enseguida. E a súa nai marchou inmediatamente de ter ao seu fillo para Bos Aires, non? Como, bueno, son esa segunda onda migratoria do século XX, non? Entonces, el, pois, quedou na casa coa avó, non tiña avoa, e cando faleceu o avó, pois deronlle a elexir, xa falaba un pouco, e deronlle a elexir a donde quería vivir, cual das tías, a casa das tías quería vivir, e ele exiu pois a casa da tía Aurora, non? Unha muller maravillosa. Formou o número 13, porque ali había 12 nenos, que eran os seus 12 curmáns. Xa adianto isto un pouco, porque despois hai outro poema no que van a salir as curmáns deste neno, non? Que marcha para Almorfe, unha aldea como a 15 kilómetros de Ourense, e para el o feito de chegar a aquela casa pois foi estar nun paraíso, non? Porque todos os demais eran maiores que el era o pequeno, trataron sempre moi ben, e, bueno, é a primeira vez que ten unha nai, non? Que ten diante unha nai, que é a súa tía Aurora. Os problemas para meu pai empezaron cando Jesusa, que a súa nai, regresou de Buenos Aires, claro, porque sacouno dali, levouno para Ourense, pois, bueno, meu pai empezou a estudiar nun colexio, que eran os jesuítas naquele momento, e o que fixo, pois, foi coller a carretera e escapar da casa e marchar para Almorfe, evidentemente. Son reaccións, se falo destas cousas, non é tanto por contar a miña vida ou a da miña familia, sino porque son historias que son comuns para, bueno, pois, creo que son moi comuns estas historias. E entón, bueno, pois neste poema están mesturadas un pouco pois toda unha liñaxe de mulleres que están aquí no poema. E o poema, pois, di así. Primeiro teño que encontralo. Di así o poema. Era que aceptabas a orfandade, que amabas aquela illa. Era doce aquel nome na voz, que viches cando aínda non sabías falar e despois cando falaches non teño pai, non teño nai, e ela volveu e decía ela que era unha viaxe sen voltas Antillas. Era unha viaxe desde Buenos Aires, era esa ausencia sen nome que balbuces e te envolve como se viñeses agora mesmo de nacer, que ela era ea, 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 o mandil das nais, o saíren a correr das cociñas que fumegan, o xesto de secar as maus
e aperta, velaí están, rentes da estrada ou no limiar das viñas. O teu mandil, raíz de todas as miñas almas, era negro como feluxe. Nós os tres, como años, brincando entre os años ao teu redor. Envolvía a esbelteza do corpo. Ti, que alindabas as ovellas, e o ouro do aceite caendo sobre a carne branca das patacas. Eu levo o seu nome para ceder, para cortar o pranto. Ea, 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 ea. Pois, bueno, é algo así como acunar un pai que é orfo, que foi un neno orfo. Seguindo coa estirpe materna, pois cando faleceu a miña nai, eu dinme conta de que o corpo materno a min, creo que as mulleres, non sei se aos homes pode pasar, teñen unha vivencia deste tipo, te protexe dun cara a cara ca morte, non? Eu sentín como que tiña detrás unha cantidade enorme de mulleres e que a miña nai estaba na rompente da estirpe, e ao falecer a miña nai, o meu corpo pasaba a posicionarse nesa rompente da estirpe, de tal maneira que a visión da morte era ineludible, non había nada que ocultase a morte, era un cara a cara ca morte. E en ese cara a cara ca morte, pois, ou te fas colega da morte e dis, bueno, pois, teño que vivir con isto, ou, pois, bueno, hai varias opcións. En todo caso, eu, pois, tratei de facerme colega da morte, non? E dicir, bueno, pois, isto é así e teño que, de alguna maneira, aprender que isto é desta maneira, non? E non de outra forma, non? E isto, pois, foi o que me levou a min a pensar na miña estirpe. A palabra estirpe ou a palabra liñaxe, que son conceptos nobiliarios, por así decilo, pero tamén conceptos que se aprenden no feminismo, pois, bueno, eu dime conta que eu viña fundamentalmente dunha estirpe de mulleres vendimiadoras e de mulleres pastoras, non? Isto das pastoras quería, a ver se poño algunha foto destas, pois xa me olvidei por completamente das fotos, e xa non sei tampouco onde está, vou pasalas e vou a... estou falando sin que me escoitedes, bueno. Bueno, estades vendo as fotos. Ben, mirade, as pastoras veñen de aí, estas fotos son malísimas, hai outra, pasa que, bueno, a ver, ben, isto é a Limia. A Limia é a terra da miña familia materna. Non se ve nada. A Limia, para fotografala, hai que subir a unha torre ou hai que subir a eses saltos. Sabedes que hai unha chá. Na Limia non falamos de chá, porque non, a Limia non é chá, a Limia é Limia. É dicir, nós, cando vemos unha montaña, decimos, iso non é Limia. Se entende? O sea, non utilizamos a palabra chá, nin chaira, nin... Non, a Limia é Limia. E o que non é Limia, non é Limia. Entón, pois, bueno, hai que subir, por exemplo, ese montículo que hai aí, que é un caos granítico realmente, que se chama o castelo, é dicir, porque houve un castro, ou se chama tamén castelo porque os caos graníticos en Galicia tamén se chaman castelos, non? Bueno, pois entón, a miña bisavoa, Xosefa, baixou de aí, non? Dese montículo, non? E, pois, aí o que hai son pastoras, non?
a agricultura casi non é posible, non? E son pastoras, non? Entón, pois, cando falai antes da xustiza, non? Pois gustaríame decirvos que casi é un feito de xustiza, porque sabedes que os romanos, cando conquistaron a Galaecia, fixeron que todo posible porque a xente baixara dos castros, non? Concretamente na Limia o que eles chamaron a Pala Áurea, non? Porque era unha zona de trigo, non? De cereal, por lo tanto era dourada, non? Era áurea. Bueno, pois a miña bisavoa tardou 2 milenios en acatar a orden, por así decirlo, non? Porque tardou 2 milenios en baixar do castro, do castelo, o que é a chaira, non? As zonas máis civilizadas, non? E son pastoras, fundamentalmente. Bueno, eu se empezo a falar das pastoras, pois xa non leo o libro, nin fago nada, porque o rollo das pastoras me vai moito, porque as pastoras son unhas persoas que teñen un contacto cas cabras moi especiales. Miña bisavoa era realmente un tótem. É unha sorte ter bisavoas, francamente. Eu creo que se comunicou sempre cas cabras moito máis que con todas as persoas cas que conviviu, non? E é unha gran comunicación, ademais, a que teñen as pastoras cas cabras, non cas ovellas, sino cas cabras, non? Bueno, corto o rollo das pastoras e das cabras, porque sabeo eu que me vou cas cabras e cas pastoras. Pois, bueno, que temos detrás unhas antepasadas, non? Unhas antepasadas que coñecemos e outras moitas que non coñecemos. A min o que máis me interesou desta historia é botar a man para atrás e ver aí a unha persona que ten os meus xenes, que non é aínda humana, que aínda non fala e que está a punto de falar. Eu neste libro chameille Madre Simia, e ao mellor lemos ese poema e ao mellor non o lemos, pero que esa, así como vos falei antes da circulación sanguínea para deterse, non? E decir, Dios, que isto vermello que só lo veo cando corto, non? E que sae a borbotóns, non? É a sensación de entrar en contacto dunha forma moi brutal con esa antepasada que ten os meus xenes, que ao mellor eu me parezo a ela, que ten uns ollos semellantes aos meus, que posiblemente ten as rayas da man moi semellantes ás miñas, que aínda non sabe falar, que está a punto de falar e que está na orixe, non? Como unha nai que é a nai da miña estirpe. E, de alguna maneira, o contacto con ela, igual que o contacto cos fantasmas, que non son fantasmas, é entrar en contacto con unha animalidade que a partir desta vivencia que vos estou contando da morte da miña nai, a min me dá unha fortaleza enorme para afrontar, por exemplo, o feito de estar aquí con vos, non? E estar transmitindo estas cousas que eu ben sei que son un pouquiño raras, vale? E que son transos, evidentemente, pero que están aí ao alcance de calquera, e que a mí me interesan moito porque o poema, tal e como eu o concibo, ten moito que ver con ese non saber falar, non poder falar, quedarse mudo, enmudecer, e tendo en conta que enmudecemos continuamente. A linguaxe non é algo, a fala non é algo que aprendamos dun día para outro. Cada vez que pechamos os ollos pola noite, acabouse. E pola mañán, cando despertamos, temos que volver a recordar a linguaxe, a fala, porque pola noite non hai fala. As falas que se escoitan nos soños non é a mesma fala que a que estamos comunicándonos aquí, non é a mesma cousa. E enmudecemos cando nos namoramos, enmudecemos cando temos unha perda, enmudecemos cando estamos asombrados, cando algo nos quedamos sin palabras, non? Pois o poema, a mí me parece que comeza aí, e, por tanto, todos eses estados fronteirizos a mí me interesan moito. Me interesa moito, por exemplo, mirar como os nenos e as nenas aprenden a falar, como se non falan e mañán falan. Eses estados, non? E por eso esa simia, esa madre simia, para min é moi importante, non? Pois todas estas cousas das que estou falando, non? Van a desembocar pois na Limia,
e nestas cousas. Bueno, isto é a Limia, isto é a miña aldea, Trasmiras, o castelo é iso que está aí arriba. E vou ler 2 poemas sobre a Limia, non? Entonces, pois, aproveito para decir algunhas cousas da Limia e despois, cando veña o outro poema da Limia, pois sigo co da Limia, non? Aí tedes o castelo, esta cousiña blanca que se ve, non sei se a vedes, unha cousa blanca que se ve é a capela, non? Unha capela que é curiosísimo, na porta, unha capela que nin é románica nin é nada, é unha capela moi pobre, porque os pastores adoitan ser pobres, non? Ten o dibuixo dunha serpe, que tamén é unha cousa ben curiosa, non? Bueno, pois iso é así. E logo, a ver que hai por aquí, vale. Ben, pois, bueno, seguramente tedes escoitado falar da Lagoa de Antela, non? É algo bastante coñecido, non? Ben, as lagoas son hábitats que sempre se estuvo moita manía, non? Sempre a manía da desecación dos humedais, das lagoas, é algo que ven moi de antigo, porque se pensaba que eran lugares insanos, non? Ben, os romanos xa intentaron desecar a lagoa de Antela, pero a desecación levouse a cabo pois cando eu nacín, no 1955, vale? Isto é o mapa de Fontán, un anaco do mapa de Fontán, e se vos lo poño para que vexades que a lagoa de Antela era enorme, non? Era a lagoa maior da Península Ibérica. Entón aí, pois na lagoa, había unha vida que ainda existe hoxe nos cementerios da Limia, porque as tumbas da Limia están inundadas pola lagoa, non? Que é unha cousa que a xente lle fastidia moito, pero a mí pareceme moi bonita, non? Que os cementerios da Limia estén inundados, non? Bueno, pois eso, aí está, vedes a forma que ten, unha forma tamén moi fermosa, vedes o nome, chamase Antela. Seguramente algúns de vos seredes de galego e sabedes outros de historia. En definitiva, Antela é Anta. O que é a lagoa de Antela é unha infinita tumba, non? As antas, sabedes que é o que cubre o dolmen, todo isto, non? E de feito, pois a lagoa de Antela está chea de lendas. A máis importante seguramente é a que di que é a tumba do rei Arturo, non? E os cínifes, que salían esos anófeles que eran tan peligrosos porque propagaban tantas enfermedades como tifus e cousas desas, pois se decía na Limia que eran os cabaleiros da táboa redonda, non? Que saían ao atardecer. Bueno, tamén a cuestión esta da cidade de Antioquía, que está aí, o galo, bueno, hai moitas lendas. A mí me interesan as tumbas, me interesa a Anta, non? Entón, o nome, Antela. Entón, o poema que vos vou ler é un pouco toda esta viaxe da que estou falando, do contacto cas antepasadas, e dado que as antepasadas, por un lado, veñen dai, da zona da Limia e, polo tanto, da lagoa, pois vai haber a entrada dun dolmen, que en moitas ocasións eran enterramentos colectivos, e cando se metía un novo cadáver, pois sabedes que o dolmen ten corredor, bueno, non tedes por que sabelo, pero bueno, é así, había que abrir a mámoa, se abría a mámoa e se introducía mediante o corredor pois o novo cadáver, non? Que entraba pois na anta. É a idea da serpe, das ondas de novo, e tamén pois saben no poema, pois a América volve saír como a migración e o bombardeo de Barcelona polas tropas franquistas, porque a maior parte dos primos, sobre todo das curmás do meu pai, estaban en Barcelona, marcharan a servir a Barcelona, formaban parte desa estirpe de criadas da burguesía catalana,
non sei se leichedes o libro de Cecilia F. Santomé, que fala de narrativa, non? É unha novela no que fala pois, de toda esa estirpe de criadas galegas que serviron a alta burguesía catalana antes da Guerra Civil e despois da Guerra Civil, non? Ben, pois todas estas cousas son este poema. E así. Declara a dor. Agora ti es a cabeza plana, triangular, da ancestra. Nos bordos medran carballos e as leiras son de centeo e trigo, e nos adentros do verso, tubérculos. As portas da anta abren para acoller o corpo da concepción. Os teus anéis son lagoa. Nela descansan as que non admiten ser perturbadas. Nada se interposa entre ti e a morte. Declara a dor. Os teus anéis son río que sostén a caeira de socalcos. As ancestrais cultivan e beben o preve da pavía. Con elas soportas o bombardeo de Barcelona. Con elas serás América. Non son mudas, non gardan silencio. Acadaron a serenidade. A túa cabeza é triangular, o teu idioma recta, e nese intre mudas a pel para que florezan os mundos. Nada se interponsa entre ti e a morte. Declara a dor. Un brote que se escribe nas augas da Antela, nomes que son dun río. Por iso cultivo un xardín para poder decilo, non me toques. E cambiando un pouco de todo isto, pois vamos a ver outra cousa. Bueno, este cadro vou comentar moi pouco. Este é un cadro de Murillo, e, bueno, pois aí está, este cadro. No poema sale un señor que se chama Stoichita. Pois Stoichita, decirvos que é un historiador da arte, especialista na escola castellana e concretamente na escola sevillana de pintura, que son Murillo, Zurbarán, o século de ouro da pintura de Castilla, do Reino de Castilla. E só eso, pois decir eso, que este señor chamase así, de acordo? Leo o poema. Podo ver as xentes que se achegan ás augas ou as pedras rosadas nas súas pregaduras ou o regato que vai dar ao mar. Coñezo o nome de algunhas das bañistas. Podo ser algunha delas. Estou a un tempo dentro e fora. Dentro e fora do marco da fiestra están as mulleres. A máis nova loce unha flor vermella. A maior vélase e abre as contras. Dentro e fora está a mao do pintor. Na arte chámase rachar a fronteira estética. Na pintura onde dormimos, os automóviles aparcan en fronte do hotel e no areal hai deportistas e un regato. Atardece e todo é dourado como viño que bebe Esther. Sevilla era daquela o centro das riquezas. Só as prostitutas eran retratadas así, mirando desde unha fiestra. Así as trazou Murillo, así saborea o cadro Stoichita.
titúlase Las Galledas. Agora vou ler outro poema sobre a Limia. Mirade, isto é a lagoa cando aínda existía, e aí podedes ver que isto é Limia. Vos dades conta? É o que vos decía antes. Non é que sea a terra xa, a terra xa é outra cuestión, non? Isto é o que a poboación que se ve é Xinzo, e isto é, pois eso, anterior a 1955. E isto que vedes moi pouco, non sei se podedes chegar a velo, isto é a Ponte das Poldras, se chamaba así, Ponte das Poldras, e é unha ponte romana, non medieval, era das poucas pontes romanas que había en Galicia, e vedes que hai unha excavadora que se está cargando a ponte, porque cando se desecou a lagoa, pois bueno, porque non podes desecar unha lagoa e deixar a ponte aí. Non ten sentido, porque se desecaba a lagoa, entre outras cousas, para ter máis terra para as patacas, vale? Entonces, bueno, non sei se se ve, pero, bueno, podedes miralo en Google, non máis de cerca, non? É unha fotografía que está aí moi pequena, pero que é moi impactante, porque é unha excavadora cargándose, ni máis ni menos, con a ponte romana, non? Ben, pois o poema que vos vou ler titúlase Stalker. Vou ver un pouco, bueno, Dios mío, pero se sale vou falando aquí un montón de tempo. Pois é un poema no que eu tratei de trenzar tres terras que sufriran un impacto ecolóxico moi forte, non? Unha delas, pois, é a película de Tarkovsky, que non sei se bichedes, chamas así, Stalker, non? En a que hai algo que se chama a zona, non? Outra é o Anticristo de Von Trier, que é a película que lle dá resposta ao Stalker de Tarkovsky, e a terceira é a Limia, non? E concretamente, pois, a cuestión da lagoa, centrada nunha palabra que se perdeu, porque na Limia, pois, había todo un mundo. Bueno, vou poñer todas as fotos seguidas, porque senón perdo tempo poñendo as fotos. Estas son fotogramas do Anticristo, ou do Stalker. Isto non... Nada, non deben estar, ou non nos encontro o que sea. O que quería... As primeiras. A ver. A segunda. Nada. Bueno, este é o Stalker. Nada, mirade. Na Limia, pois, había cousas como carros de vacas anfibias. Non sei se bichedes algunha vez, o sea, na Limia os carros de vacas entraban na lagoa, o sea, había un mundo enteiro, non, na lagoa, que era un mundo acompañado por un idioma, o sea, por un montón de palabras que definían un hábitat único e que, evidentemente, cando se deseca a lagoa se perde, non? Bueno, pois eu elexei unha palabra que eu nunca escoitei na miña vida, pero que sei que existe, que é a Ugana, vale? E entonces, a través da Ugana, pois se trenzan aí neste poema, pois todas estas terras, non? É unha especie unha sorte de abecedario que un abecedario que non sigue moito as normas alfabéticas, e que vos vou ler. Este cadro que vimos ao final, que sen dúbida, pois, así ou de outra maneira o bichedes, son as ninfeas de Monet, vale?
porque unha augana é un nenúfar. En galego, cando vemos un nenúfar, decimos nenúfar, pero na Limia non se decía nenúfar cando se veían os nenúfares na lagoa, sino que se decía augana. Vale? Bueno, leo o poema. Stalker. Antracita, veladona, purpúrea, carbunclo, digitalis, estraloque, deixa que se acheguen, gorxa, pentalosía timúrida, gerat, itifálico, pedra alta, limia, lascó, K, L, M, arco de medio punto que abeira paseantes sorprendidos por chuvias imprevistas. Nenúfar. Nenúfar é a palabra que usamos para indicar a flor que recibe ese nome. Calquera turista interesada pode visitar na Orangerie as ninfeas de Monet. O edificio da Orangerie está preto do Jeu de Paume. O Jeu de Paume é un frontón e indica, entre outras cousas, que os territorios de Nafarroa Berea, Lapurdi e Zuberoa pertencen ao Estado francés. Calquera turista ou emigrante limiao en París, poñamos na década dos 40 do século pasado, podería traducir o título desta pintura por As auganas de Monet. Augana é a palabra que as limiás usaban, se cadra aínda o fan, para sinalar un nenúfar cando na antela florecía. Nós, nacida no ano da desecación, nunca as vimos. Moito nos prestaría escoitar alguén vivo ou defunta pronunciar augana e de xeito simultáneo ver cos ollos da lembranza o referente flotando nas augas. Letra que abeira pegureiros das chuvias de abril e das tronadas de maio. Segundo apelido do meu pai. Primeiro apelido do meu pai. Emiratos, aínda estás viva? A constelación do Stalker. As casas son dúas, rodeadas por un bosque. E nelas cúmprense os deseos recónditos. Nunha delas, o heroe esgana unha muller posuída. De regreso, crúzase coa constelación do Anticristo e dá en considerar que a raposa, o corvo e a cerva tamén poden ser redimidos. O Stalker sae dos límites da fraga ou natureza primixenia. Os corpos das mulleres queimadas ao longo do tempo van cara a montaña, benaventuradas. Stalker. Tarkovsky. U. V de Victoria, arado. W, punta de flecha, arado. Incógnita. Camiño que se bifurca. Zona. Bueno, creo que vou rematar de ver porque se nos agota o tempo e por si despois queredes facerme algunha pregunta, así que vou xa sin ningún tipo de explicación ler un poema e rematar isto. Madre, abandónasnos. A morte máis eu desexamos morrer. Eu son o remate da morte. Ela é o meu final. Coida os ollos que no silencio maior len o aire. Coida a banda sonora, as letras que baixan ao fondo e non volven.
coida a voz coa que disnas as letras, coida o aire, coida da morte, coida de ti, coida o poema. Sonora, a morte. Esas.